reclaman dos nosos veciños. Co cual, eu quero agradecer pois, o grupo de xente que todos os anos involucra personalmente, eles, as súas familias, en xeral, a todo o povo, para practicar e para que se celebre a Semana Santa. O Concello que fai? Pois o Concello único que fai é acompañar os veciños. É dicir, nesta tarefa que levamos a cabo desde o Concello en dar a coñecer pois, todo o noso patrimonio, toda a nosa cultura, nos pensamos que a Semana Santa transcende máis do religioso. Non? O religioso ten moitísimo peso, pero transcende máis do religioso. Don Raúl sabe perfectamente que hai moitos veciños do Ibra que non son asiduos das igrexas, pero si se involucran na Semana Santa, si portan ese día imaxes, si traballan pues, de forma desinteresada e participan activamente da Semana Santa. Co cual, eu creo que é un acto que consigue aunar eso a todo un pouco, a toda unha comarca, trascendendo o aspecto religioso. Co cual, eu creo que ten aí pues, moito máis valor. Non? E o Concello, como digo, que fai é acompañar aos veciños. Pois no seu momento, nestos anos atrás, desde os 5 anos que levamos desde que se empezou a celebrar ata esta Semana Santa de 2018, que como ben dixo don Raúl, será pois, a maioría de idade, porque pensamos que xa está consolidada, foi apoiar no seu momento pois, colaborar na restauración das imágenes, que estas imágenes pois, tiñan máis de 30 anos, algunhas delas articuladas aínda funcionaban, pero bueno, pois, facíles falta pois, unha reforma non? Pois, de pintura ou da mecánica, e o Concello xunto das colectas dos veciños, colectas que, como ben digo, todos os veciños, con independencia da súa ideoloxía, participaron desta aportación que se fixo, fixeron os traxes que se leva pois, tanto os xudíos, as portadoras das imaxes, e todo iso foi traballo que o Concello que fixo foi acompañar económicamente pois, esos gastos. Non? Pero eu insisto que o traballo forte e a quen hai que agradecerlo, ademais, que a don Raúl, que é quen tirou do carro, foi aos veciños de Oimbra, esos veciños voluntarios que tamén organizan eso, pois un entroido é unha Semana Santa.